12 desta noite remata a primeira fase de retorno da operación especial posta en marcha pola DXT pola primeira fin de semana de agosto. Tráfico recomenda circular con precaución. Están vendo imaxe en directo. Son unhas horas nas que coinciden os que regresan das súas vacacións, os que estiveron de fin de semana ou os que empezan o seu descanso de verán. Un patinete eléctrico parece ser a causa dun incendio nunha vivenda na Coruña. Hai 11 feridos, un amplo dispositivo de emerxencias despregouse na zona e mesmo houbo que evacuar os inquilinos do edificio. Xa son máis de 73.500 os inmigrantes que regresaron a Marrocos tras a entrada masiva a Ceuta. Con todo, aínda hai grupos de mozos que se resisten a marchar e protagonizan escenas como esta. O balance provisional de falecidos é de 72, pero a Asociación Unificada de Gardas Civís o eleva a máis dun 100. Milleiros de persoas asistiron esta tarde á procesión do Cristo da Victoria, un dos eventos relixiosos máis importantes de Vigo. Como cada primeiro domingo de agosto, a talla do Cristo saiu da Concatedral Basílica de Santa María nun percorrido polo centro da cidade. Lle pedimos por nosas familias, salud e que nos axude moito. Salud, é o que hace falta. Salud e suerte, nada máis. Saudos, que tal? Boas noites. Son moitos os que esta fin de semana remataron ou comezan vacacións, o que se traduce nun incremento de circulación nas estradas. Ata medianoite continúa esta operación especial de tráfico. Iria Soengas. Así é, hoxe nesta última xornada da operación saída xúntanse, como dicías, os que foron pasar o día ou a fin de semana na praia, cos que se desprazan ás súas localidades de vacacións ou os que xa volven a casa logo duns días de descanso. Un operativo especial de verán que se activou o venres, en que se calcula se produciron máis de 500.000 desprazamentos polas estradas galegas e algo máis de 5,5 millóns por toda España. Un tráfico que se intensifica desta hora especialmente nas localidades de costa e que obriga a extremar as precaucións para evitar accidentes como o que se producía onte, sábado, en Cabana de Bergantiños, onde faleceu un mozo de 19 anos ao saír da vía coa súa moto. Grazas, Iria. Hoxe domingo 2 de agosto remata este dispositivo especial, unha operación da DXT con case 6 millóns de desplazamentos por toda España. Imos en directo coas cámaras de tráfico e comezamos na Ponte da Pedra, na Coruña, onde nestes momentos vese pois bastante movimento, o tráfico que está sendo, iso sí, bastante fluido, sen ningún tipo de problema na circulación. E agora vemos en directo a Ponte de Rande, en Vigo, principal vía de acceso de entrada e de saída da cidade olívica. Vemos que o tráfico tamén está sendo denso, sobre todo de entrada, zonas costeiras van ser os que teñan os maiores desprazamentos nesta xornada, unha operación que vai continuar ata a medianoite de hoxe. Ben, esta operación saída saenos máis cara. O prezo do diésel rolda os 2 euros e a tensión segue nas principais rutas de suministración do crudo petróleo. Por todo isto, a OPEP mantén a súa oferta de petróleo e por sexto mes consecutivo aumenta a oferta en 188.000 barrís ao día. Con todo, a organización móstrase preocupada polos continuos ataques a barcos e infraestructuras enerxéticas. De todos os xeitos, son moitos os que viaxan a Galicia buscando temperaturas máis frescas. Esta semana, sí, vai ser así. Tras 2 meses de moita calor, volve a chuvia. Xavier Santos. Sí, hoxe ainda temos unha tarde prácida cunha temperatura agradable, pero a partir de mañá unha borrasca chegará por la costa atlántica e traerá orballos e chuvias xerais. As máximas non pasarán dos 23 graus e afectará principalmente as provincias de Pontevedra e da Coruña. Iso sí, o mércores haberá unha xornada de transición onde as temperaturas subirán de novo. Grazas, Xavier, unha chuvia que non vai aliviar a situación dos encoros. Galicia mantén sempre alerta polo abastecemento de auga. Ollo porque a capacidade dos encoros na demarcación Galicia-Costa atópase no seu nivel máis baixo dos últimos 15 anos, roldando o 76%. Aquí preocupan especialmente os de Vilagarcía e o de Baiona. Na outra demarcación, Miño-Sil, a auga encorada supera o 80% e o de Vilasouto, no Incio, é o máis baixo, que está roldando a metade da súa ocupación. A situación aínda non é preocupante, pero moitos concellos xa restrinxen o uso da auga.
Concellos costeiros como o de Boiro duplican a súa poboación coa chegada do verán e tamén o consumo de auga. Isto obriga a que moitas localidades teñan que activar medidas preventivas que garantan o abastecemento. A restricción do rego nos xardíns entre as 8 e as 11 da noite, igual co lavado dos patios, ou a decisión de pechar as duchas das praias, son xa novas normas coas que hai que convivir nos últimos veráns. A infraestructura que temos ahora mismo quedase moi corta para tanta xente que aparece agora nestes meses de verán. Entonces o problema está aí. E hai moita xente que non é moi consciente. Lava coches na casa, rega as súas cousas. A ver, eso tamén, ahora creo que cerraron as duchas, porque tamén a xente que non se preocupa, dalle, está aí tamén a tirar agua sin motivo. E xa se ve, está todo seco porque non se pode regar. O persoal municipal vixía a existencia de enganches non permitidos e os consumos que se disparan sen xustificación. De momento, os veciños de barrios como o de Cima de Vila, Triñáns ou Cabo de Cruz foron os primeiros en constatar a falta de presión e incluso os cortes. Desde que empezou o verán, o tema da auga vai cada mes a peor. Vai menos potencia, vai máis baixo, incluso nas noites, moitísimas veces quedo sin agua. Queda aínda verán por diante e os concellos que detectan xa a escaseza no servizo advirten que de constatarse un uso irresponsable da auga será preciso adoptar medidas máis restritivas. Galicia aprobou esta semana o seu teito de gasto por 2027. A Xunta contrapón a estabilidade financeira da comunidade coa situación de España, cun goberno que segue prorrogando orzamentos. Alfonso Rueda asegura que ter contas permite seguir atendendo problemas dos cidadáns como o da vivenda. Estimular la vivienda con ayudas a promotores y a cooperativas para que hagan vivienda en régimen de colaboración público-privada, meter 10.000 personas más en el sistema de dependencia. Rebajas fiscales, lo mismo. No vamos a suprimir ninguna de las que hemos ido metiendo estos años y a mí me gustaría introducir alguna más. Máis asuntos, todo apunta que foi un patinete eléctrico que provocou o incendio nun edificio da Coruña e que deixou 11 persoas feridas. Ímonos ata ali en directo, Xoel Rodríguez, de máis datos. Sí, 11 persoas, David, que tiveron que ser atendidas no complexo hospitalario universitario da Coruña, principalmente por feridas leves e tamén por inhalación de fume, entre elas, ademais, 2 menores de idade. Todo aconteceu neste punto da rúa Nicomedes Pastor Díaz da Coruña, alrededor das 2 desta pasada madrugada, un lume que se orixinaba nunha vivenda deste primeiro andar e onde rapidamente o fume, sobre todo, se estendía tanto polo interior como pola fachada exterior. Como consecuencia, de feito, foi necesario evacuar as 24 vivendas deste edificio, aínda que durante todo o día os seus veciños, algúns deles puderon volver ao seu interior, malia que as vivendas do primeiro e segundo andar, sobre todo, se viron moi afectadas. Como causa, como dicía, sinálase principalmente esa combustión, ese fallo técnico nun patinete eléctrico localizado nunha das habitacións desa vivenda do primeiro andar, nun suceso que, ademais, xerou tamén grande expectación durante todo o día neste punto da cidade herculina. O número 15 da rúa Nicomedes Pastor Díaz empeza a recuperar a normalidade. A maioría dos veciños xa regresaron ás súas casas, malia o forte cheiro a fume que persiste sobre todo nos pisos baixos. A fachada tardará un tempo en volver á súa cor branca orixinal, pero o portal e as zonas comuns están limpas despois dun incendio que devorou o primeiro piso e obrigou a desaloxar o edificio en plena noite. Estaban los camiones de bomberos, la policía y las ambulancias tomando el control de la situación de una manera muy efectiva porque llegaron bastante rápido y sofocaron el incendio y bueno y le dieron contención y apoyo a todos los inquilinos y a los vecinos del edificio. Os propietarios da carnicería situada no baixo achegáronse a avaliar os danos provocados pola auga que se filtrou polo falso teito. Tuvimos acceso en la tienda sobre las 4 de la mañana, es cuando nos dejaron entrar y está, bueno, todo con agua. 9 das 11 persoas que precisaron asistencia médica ingresaron no Hospital da Coruña afectadas pola inhalación do fume. A explosión da batería dun patinete eléctrico puido orixinar o lume. Que tener más cuidado con las cosas que mantener enchufado toda la noche. Yo prefiero que si, bueno, se va a enchufar algún aparato, prefiero que los dos conecten para que no pase estas cosas. As recomendacións dos servizos de emerxencias pasan por empregar sempre cargadores homologados, evitar cargar os patinetes eléctricos durante a noite ou sen supervisión e revisar periódicamente o estado da batería.
Este é o momento no que os Mossos de Escuadra deteñen un home que nadaba a gran distancia do Porto Olímpic de Barcelona. O home, de 23 anos, tiña unha orde de arresto dun xulgado de Vigo. Tiña antecedentes policiais por maltrato no fogar, desobediencia e atentado á autoridade. Cando foi rescatado, sufría unha leve hipotermia. A expansión do xabaril en Galicia está a producir serios problemas na agricultura e tamén nas estradas. Contabilízanse de media 11 sinistros ao día provocados por esta especie. Por iso, está xa en vigor a emerxencia cinexética temporal para tentar controlar a súa poboación. Ata dentro dun ano permítese a caza sen límite. Son os estragos que fixeron os xabarís nesta leira de millo no lugar de Palio, no concello de Lalín. É un terreo de media hectárea que abastece de forraxe a esta explotación leiteira. Por o que vemos, pois fixo unha auténtica desfeita. O 50% está estragado. Nós, como gandeiros e gandeiras, non somos capaces de afrontar exclusivamente os daños que está causando esta plaga. Contemplar o pago dos daños a quen sufre os perxuicios, porque hoxe sementar millo costa moito diñeiro. Os cazadores da zona detectaron varias mandas de porcos bravos nos montes de arredor. Desde este venres está activa a emerxencia cinexética declarada pola Xunta en toda Galicia debido aos danos causados polos xabarís. Durante un ano poderánse cazar sen límite de exemplares. Ten que empezar a facerse batidas. Aínda non se fixeron, onte viñeron exclusivamente cos cas. Pero a idea ten que ser esa, porque non sei se hai outros modos de controlar esta especie. Segundo di o gandeiro afectado, ademais das perdas económicas, hai unha preocupación engadida, as repercusións sanitarias que a sobrepoboación de xabarís pode ter nas súas granxas. O que máis tememos é que traigan enfermedades. Eu creo que é moi importante que a Xunta ou a Consellería de Medio Rural de todos os animais que a sociedade de caza pois vayan batendo e vayan matando, que se faga tamén analíticas, por exemplo, de tuberculosis ou de peste porcina africana. O propietario da explotación colocou este pastor eléctrico que polo momento evitou que os xabarís volveran entrar na súa leira. E atendan agora a situación que se está a dar en Chantada. A tradición do folión de carros está en perigo ante a falta de animais de tiro para arrastrar as plataformas polas rúas do centro. As medidas de restricción pola dermatose nodular non permiten traer vacas e bois de fora. Con todo, os organizadores van seguir adiante coa festa. Co deseño dos carros xa en marcha, en Chantada están preocupados por conseguir animais de tiro para o desfile do folión. As restriccións sanitarias para evitar o contagio da dermatose nodular bovina complica a situación. A día de hoxe en Galicia hai moi poucas xugadas de vacas, bois, entonces se non veñen de fora, limitaría moito a atracción animal a moitos carros. A Xunta prorrogou todo o mes as medidas de precaución, pero en Asturias, onde proceden boa parte dos animais utilizados habitualmente para tirar dos carros, son máis restrictivas. Aquí vémonos en acción no folión de hai uns anos. En Galicia, comarca, sobre todo, hai moito ganado, moita tradición gandeira, pero non están preparados para isto. A xente que os ten traballa moito con eles durante todo o ano, prepara ten un sacrificio e é unha tradición que tamén están mantendo moitos gandeiros por aquí, pero non é suficiente. O que os organizadores teñen claro é que non van renunciar ao folión. Para eles é máis que un desfile de carros que representan oficios, tradicións ou festas. Non se sabe cal é o orixen, en todas as casas sempre hai algo singular do que é o folión de carros, o que máis ou que menos aporta algo, colabora, entonces, claro, para o pobo de Chantada é unha situación un pouco complicada no caso de que que haxa estas dificultades. Confían en superalas, aínda contan con varias xornadas de marxe ata o vindeiro día 22. Imos descontando días para a eclipse do 12 de agosto e moitos buscan os mellores miradoiros para gozar dela. Pois aquí lles traemos un que vai ser difícil superalo. Laura Álvarez. A 1.700 metros de altitude, Manzaneda convértese estes días nun dos mellores miradores de Galicia para observar o eclipse. A estación prepara unha xornada especial coa ocupación completa e con actividades para todos os públicos. Agardan visitantes chegados de Galicia, León e Portugal, pero tamén dos concellos da zona. Ademais, a estación tramita o seu recoñecemento como destino Starlight, un selo que reforzaría o seu atractivo turístico máis aló da temporada de neve.
A estación de montaña de Manzaneda colgou o cartel de completo nos seus aloxamentos para o próximo 12 de agosto, o día do eclipse. Fai 3 semanas ou así, tiñamos un 30%. En 3 semanas repuntou, enchemos todo o hotel e veñen de Galicia moito, León, Portugal tamén temos bastante portugués, algún de Madrid. A estación preparou un amplo programa de actividades con monitor especializado na observación do ceo, música en directo e ambiente festivo, pensado tanto para os que se aloxan na estación como para os veciños. Este programa tamén o fixamos en colaboración co Concello de Trives e co Concello de Manzaneda e vamos a poñer o telecadeira gratuito para todos os veciños. Non vamos a cerrar a carretera, evidentemente, a carretera tamén vai estar aberta e todos os que queran virnos visitar poden acceder hasta aquí e tamén poden vir en telecadeira, que tamén é outro aliciente, subir no telecadeira para ver o eclipse, que eso sí que é único na estación de montaña de Manzaneda. O eclipse será xusto un ano despois do grande incendio que arrasou a súa contorna. A estación de Manzaneda vive este día como unha oportunidade de regeneración, mentres ultima os trámites para se converter en destino Starlight e consolidarse tamén a nivel turístico fora da temporada de esquí. Nos dá folgos para regenerar outra vez a Manzaneda, volver a poñer no seu sitio, estamos facendo bastantes obras e volver a que Manzaneda teña un sitio o que se merece. Calculan que aquí o momento do eclipse total durará apenas 27 segundos, unha experiencia que será inesquecible para moitos. Programación especial, xa saben, desta casa para ese día, onde tamén son días especiais e encambados. Ali remata hoxe unha nova edición da Festa do Albariño. O prato forte desta xornada foi o capítulo Serenísimo, onde se nomean os novos embaixadores deste viño. Nesta ocasión foron nomeados damas e cabaleiros, o alcalde de Ribadumia, o embaixador da China en España, a conselleira de Infraestructuras e Vivenda, o cirurxián Diego González Rivas e a presidenta do Celta, María Mourinho. O presidente da Xunta participou no acto e puxo en valor a calidade dos caldos galegos. Rueda destacou o peso do sector vitivinícola na economía de Galicia. Galicia necesita cousas das que presumir, e as temos. E a xente que cada vez máis exixente, cada vez máis selectiva, agradece e aposta por aquilo que cree que vale a pena. E creo sinceramente que os viños, a nosa maneira de facelos, todo o que os rodea, merece a pena e cada vez máis. Foron 5 días de festa en Cambados e milleiros de visitantes puideron catar o albariño de 44 adegas nas casetas. A maioría recunca na festa e no viño. Levamos un montón de anos vindo e nos encanta porque hai moito ambiente, o viño está excelente, a atención é de maravilla. Me gusta da festa e compartir, aparte de probar os viños novos que aproveitamos sempre a ocasión, e compartir. E o ano pasado vimos xente moi aguda que viña coa comida e este ano fixemos o mesmo. O que máis gusta é a festa sempre. É o albariño, non? Iso é o que máis gusta. E despois, ao ser daqui, vamos toda a vida vindo. Isto xa é ofrecimento. Sí, nosotros venimos todos los años, ya 9 años seguidos, viniendo aquí, o sea que fíjate. Y eso que no bebo, si bebiese, madre mía, no habría caseta para beber. Está considerada a festa vinícola máis antiga de Galicia e para os adegueiros serve de escaparate. Unha festa que dá a coñecer o viño a xente máis nova, que moitas veces é a forma de introducila, e logo tamén é unha festa tamén para xente maior, co cata do viño, o sea, que teñen un túnel onde poden probar os distintos albariños, as distintas variedades. Esta edición remata cun espectáculo pirotécnico no Paseo Marítimo a medianoite. E no Concello do Pino celebraron hoxe os 25 anos da Festa do Galo Piñeiro e da Mostra Cabalar. Máis dun milleiro de persoas participaron no xantar popular no que o galo foi protagonista do menú, aínda que tampouco faltou o polvo. Veciños e visitantes compartiron gastronomía, artesanía, tradición e espectáculos. Entre os asistentes estivo a secretaria xeral do PPDG, Paula Prado. Ben, continuamos pendentes de Ceuta, que tenta volver á normalidade. Máis de 70.000 inmigrantes regresaron a Marrocos, pero aínda quedan algúns grupos de mozos, Marcos Sueiro, na cidade. Grupos numerosos, David, que aínda se agolpan nas praias, en barrios como Tarajal, onde conforman columnas de xente perdida e tamén desorientada. Algúns tamén se achegan ao centro da cidade, protagonizan escaramuzas coa policía e algún intento de roubo. Son moitos os que quedan e moitos os que falan tamén
cos xornalistas, entre eles co equipo da Galega, coa intención de transmitir que son pacíficos. A normalidade que busca o goberno español non é visible de momento e os ceutís lamentan que non haxa unha resposta máis eficaz. A chegada de inmigrantes ilegais interrompeu a vida dunha cidade xa ferida. Suspenderon as festas e a feira e o pulso da normalidade tardará en recuperarse. A pesar de que son xa polo menos 73.500 os inmigrantes ilegais que regresaron a Marrocos tras a entrada masiva dos pasados días en Ceuta, aínda hai grupos de mozos marroquís que se resisten a abandonar a cidade autónoma e protagonizan persecucións como esta. A policía e o exército patrullan as rúas e realizan batidas en diferentes zonas da cidade. O obxectivo é dar cos inmigrantes que se agrupan en asentamentos ilegais e se agochan en escondedoiros. Máis dun milleiro amoreanse ás portas do CETI, o Centro de Estancia Temporal de Inmigrantes, no monte ou na praia máis próxima. O goberno insiste en falar de normalidade. Aunque soy consciente de que queda mucho camino por recorrer, ya podemos decir que la ciudad ahora no tiene nada que ver con las primeras 24 horas. Pero entre os ceutís persiste a inquedanza. Tenemos que salir a comprar, a beber agua, a comprar... Y ayer las gasolineras ni nos vendían ni agua siquiera. Esto no se puede, esto parece una película de miedo. No es por nada, es porque los altercados, la gente tiene miedo, quieren comer, ahora mismo se han abalanzado sobre unos clientes que han salido con el carro y le han estado quitando cosas. Y nos quedamos sin agua, nos quedamos sin pan, tuvimos que pedir un montón de veces pan a la panadería. Apenas nos queda mercancía, vaya. No Espigón do Tarajal, as novas barreiras marítimas de contención están xa plenamente operativas. O balance provisional de falecidos é de 72, pero a Asociación Unificada de Gardas Civís elévao a máis dun 100. Feijóo reuniuse esta mañá en Ceuta con representantes dos sindicatos policiais. Tamén visitou o Santuario da Virxe de África, patroada a cidade. O presidente do PP lamentou o ridículo que, nas súas palabras, fixo España a nivel internacional por mor da crise migratoria e dun presidente, Pedro Sánchez, que considera frívolo. En declaracións á Galega, Feijóo exixiu responsabilidades ao goberno e advertiu do efecto chamada que asegurou provoca a entrada masiva de inmigrantes. Saber exactamente que pasou, por que pasou, cales son os responsables e o papel do goberno de España, o papel ridículo que fixemos dende o punto de vista internacional e esta triple causa, ¿no? Unha falta de política migratoria, un fracaso na política de seguridade e un fracaso na política exterior. A política de inmigración é a política da gran chamada que se está facendo ás mafias, aos inmigrantes, dicindo que isto é fácil, que si entras en España, ao cabo de pouco tempo vas a ser regularizado. O Papa di seguir con preocupación a alarmante situación en Ceuta. León XIV confía en que se poidan atopar solucións de paz, estabilidade e xustiza á crise migratoria. Sigo con preocupación la alarmante situación en Ceuta, pidiendo a Dios, por medio de la intercesión de Nuestro Señor de África, que se puedan encontrar soluciones de paz, de estabilidad y de justicia. Continuamos tamén pendentes dos lumes, máxima vixilancia ante a reactivación de varios focos nos incendios de Zamora, Ávila, Cáceres e Castellón. Este ano a superficie queimada alcanzou xa as 186.544 hectáreas forestais. O ano pasado, no mesmo período, eran pouco máis de 33.000. Foron días e horas moi complicadas na loita contra os lumes en varios puntos de España. Bombeiros e a Unidade Militar de Emerxencias traballaban para deter as lapas, evacuar a veciñanza de zonas afectadas e rescatar animais. En Cáceres, o incendio declarado na localidade de Casas de Millán segue activo, pero foi perdendo forza e está en vías de estabilización tras unha noite de traballos en descanso pros equipos de extinción. Co 70% perimetrado, as 800 persoas evacuadas en Casas de Millán e en Grimaldo puideron volver ás súas casas, aínda que deberán quedar confinadas. Hai unhas 1.500 hectáreas e 20 kilómetros de perímetro de superficie afectada. Afortunadamente, a partir de las 4 de la mañana se pudo cortar la progresión del incendio, que además avanzaba muy rápido por ese viento.
A reactivación de varios focos nos incendios de Ávila, Comunidade de Madrid, Zamora e Castellón concentra os traballos para estabilizar os lumes que se rexistran desde hai varios días. Uns 56 bombeiros alemáns e un convoi composto por 21 vehículos de emerxencia e 3 remolques cargados con material de extinción, equipos de comunicacións e recursos loxísticos axudaron nos incendios de Zamora. A pesar dos esforzos en moitos municipios de España, as lapas deixaron o seu paso imaxes desoladoras como estas. En Grecia, varias frontes obrigaron a evacuar milleiros de persoas e as lapas aproxímanse a Atenas. Chegaron xa a 35 km de distancia da capital. Os fortes ventos complican os traballos dos equipos antiincendios. Estas imaxes que ven son de 2 helicópteros que bateron no aire durante esta xornada cando traballaban na extinción do lume. No accidente, unha das aeronaves incendiouse e os 2 tripulantes faleceron. Os pilotos do outro helicóptero están feridos leves. E falecen 2 turistas españois no accidente dunha avioneta no Perú. As autoridades investigan as causas do sinistro, no que tamén perderon a vida 11 pasaxeiros máis. Non hai superviventes. Era unha excursión turística que os levaba a sobrevoar as famosas liñas de Nazca. Ben, estamos no mes do Camiño. Os peregrinos chegan de todos os rincóns do mundo atraídos pola espiritualidade das diferentes rutas, pola paisaxe e tamén, como non, pola gastronomía. Un grupo, outro máis, mochilas, bastóns e as compostelas. Agosto é o mes por excelencia dos peregrinos. De todos os países do mundo veñen atraídos polos distintos camiños e coñecen moito a nosa historia. Na variante espiritual, a barca, os restos mortais do apóstolo vieron de Palestina, Mediterrâneo, Gibraltar, Atlântico, entraram no Rio Arousa e foram por o Rio Ula até Padrón, onde está o Padrón, que dá nombre à cidade de Padrón. Es increíble, sí. Estoy haciendo muchos caminos. Tengo 6 meses, digamos, de cambio de vida y he hecho ahora el Camino del Norte, San Salvador, el francés, el invierno. Desde Sarriá, andando y con una camper dejándola y luego empezando a andar y, bueno, súper agotador y súper espiritual y súper divertido. Son moitos os que deciden camiñar sós para buscar o seu lugar e poñer as súas ideas en orde. Completamente diferente de tudo, porque, repare, eu non teño, estou solo, eu non teño smartphone, non teño redes sociais, non teño nada, nem cámara fotográfica. Chegar a Santiago é a meta, levar a Compostela e, por suposto, as boas lembranzas e repetir a viaxe. Me gusta la gente gallega, me gusta la amabilidad, me gusta el que me han ayudado cada vez que me he atarantado y hasta me he puesto a llorar cuando me habéis ayudado. Por lo tanto, gracias. Milleiros de persoas congréganse en Vigo esta tarde para participar nunha tradición con máis de 2 séculos de historia, a procesión do Cristo da Vitoria. Xoan Pereira. Eminentemente religioso que ten a súa orixe no ano 1810 tras a vitoria sobre as tropas napoleónicas, pero que nos últimos anos debiu tamén nun acto de marcado carácter institucional cunha nutrida representación de autoridades políticas e tamén de outros ámbitos e tamén, como non, nun atractivo turístico. O Santo Cristo foi descendido onte á tarde nun ritual que tamén congrega centos de fregueses. Partiu a 7:30 desta tarde da concatedral e despois de percorrer as rúas do Casco Vello, a Praza do Berbés, a Rúa do Areal e tamén a Porta do Sol retornará á igrexa. O estandarte porta o este ano Enrique Pereira, que é xerente do Grupo Pereira, unha empresa emblemática do sector pesqueiro vigués, onte facía a lectura do pregón inaugural a presidenta do Celta, Marián Mouriño. Milleiros de devotas e devotos de Vigo, de arredores e incluso de Portugal participan nesta procesión central e tamén noutras que teñen lugar a título individual tanto de día como de noite, por tradición, por devoción, portan candeas na honra do santo e tamén para pedir ou agradecer a concesión de favores. Porque vengo toda la vida, he venido al Cristo desde hace 50 y tantos años. ¿Qué le pide? Salud, es lo que hace falta. Veño co Cristo da Vitoria porque é unha tradición, entonces ven moita xente, é unha devoción tamén, está moi bonito. Que llevo 60 años participando, viniendo aquí y muy bien.
tengo mucha devoción al Cristo de la Victoria. Le pedimos por nosas familias, salud, e que nos axude moito. Os vikingos volveron desembarcar un ano máis en Catoira. Con esta romaría rememóranse as incursións vikingas que no século X asolaron as terras do Ulla. As naves vikingas remontan o río Ulla, tal como fixeran no século X. Pero a historia repítese de outra maneira. Nas torres do oeste de Catoira, construídas daquela para defenderse dos ataques vikingos, desta vez a batalla foi unha festa. Vai, increíble, merda, barro, viño, é o que hai. A loita foi dura, tiraronnos moito barro, entra nos ollos e entra no alma hasta. No desembarco participaron vikingos de todas as cidades procedentes de distintas terras. Venimos de Valladolid, solemos recorrer fiestas medievales y entonces esto, bueno, pues era una cosa diferente que queríamos disfrutar. Vemos así da casa, paramos na gasolinera, miraronnos un pouco raro, pero entenderon que vivimos pa Catoira, o sea que todo ben. Nos fixemos prácticamente onte, collemos a roupa e, bueno, nun momentiño a cousa de atitude, máis que a propia caracterización e as ganas de vir. Desde que comezou a romaría en 1960, os vikingos desembarcan aquí na primeira semana de agosto e malia a dureza das batallas ameazan con volver o ano vindeiro. A batalla foi dura, pero seguiremos volvendo ano tras ano, volveremos a estas terras a conquistar o que é noso e o que eran deles tamén. É probable que esta imaxe, a dunha moza na súa vintena, en branco e negro, non lle sexa moi doada de identificar. Pero esta música marcou a toda unha xeración. Evangelina Sobredo Galanes era o seu nome, coñecida por todos como Cecilia. A cantautora, figura clave do pop melódico, faleceu hai 50 anos nun accidente de tráfico. Regresaba a casa logo de 4 actuacións con todo vendido en Vigo. O país chorou a súa perda, a dunha artista que fuxiu de todas as etiquetas. Para moitos, unha equilibrista que coas súas letras de autora soubo burlar a ditadura franquista. Foi capaz de representar unha España que se extinguía nos anos 70. Esta canción, Un ramito de violetas, consagrouna definitivamente un ano despois da súa estrela. Faleceu, por sorte, a súa música que exploraba a muller, a liberdade e as contradicións sociais segue estando moi presente. ¿Quién la escribía versos? Dime quién era. ¿Quién la mandaba flores por primavera? ¿Quién cada 9 de noviembre, como siempre sin tarjeta, la mandaba un ramito de violetas? Hai grandes artistas como, por exemplo, Julio Iglesias, que choraron moito a súa perda, unha auténtica mágoa. Ben, ata aquí este telexornal, moitísimas grazas por acompañarnos unha fin de semana máis. Quedan agora cos deportes, feliz volta á rutina, e xa estamos na recta final da pretemporada, Óscar. Así é, David, no caso deportivo quedanlle 3 partidos, ao Celta só 2. Estamos a 2 semanas do comezo da Liga e aumenta a exixencia dos encontros de preparación. O Sassuolo e o Nápoles serán os últimos rivais dos de Claudio Giraldez. Uns segundos e comezamos.